A xente toleou. Eu de verdade que non sei Cunqueiro, pero levo moito tempo pensando e de seguro que é o peor que podes facer. Pensar. Ti estás tranquilo, coa tua movida, pois, vendo a tele, escoitando música, e de súpeto, como por arte de maxia, ascende un pensamento dende vai ti saber onde, chega a tua cabeza e fódeche o día. A xente non é consecuente, Cunqueiro. Ti abre ben os ollos, pero sobre todo as forellas. Limítate a escoitar. Sacas tanto en limpo como a min. Non hai que me entendas rapazas, meu. Quérote, pero paso do teu cu. Apetéceme, pero non che digo nada. Acción, contradicción. E así con todo. E podes aplicalo a calquer intre, a calquera situación. E iso de tirar a pedra e esconder a man. Fago A e digo B. Eu estou seguro, o peor albariño que estou seguro de que o problema son eu. Estou namorado de Laura. Así, a rachar. É unha merda. Que non ten sentido. Xa sei que nada nesta vida ten sentido, pero isto... Tes unha idea na cabeza. Crees que as cousas son dunha forma. Que todo va a ser como queres e no momento perfecto. Que controlas a situación e non é ela quen te controla a ti. E non podes dicilo, Cunqueiro. Fodida acción e fodida contradicción.